portavoces se reúnen para decidir asuntos relativos ao pleno que se vai a celebrar a próxima semana, e os acordos son o LUC estaba previsto ás 11 da mañá, e en canto aos asuntos que van aí acordouse incluir no orden do día unha declaración institucional con motivo do 25 de novembro que xa se lle pasou a todos os grupos municipais e están discutindo e debatindo para chegar a un acordo. Non vai haber problema, por tanto vais incluir como primeiro punto no orden do día. A continuación verán os puntos de parte resolutiva, onde hai dous. Un deles a ratificación da adhesión do Concello de Pontevedra á rede de cidades pola bicicleta. Xa tiñamos decidido na Xunta de Goberno de Limnos, ahora se produce a ratificación desta adhesión. Sabedes que a rede de cidades pola bicicleta engloba a centros de cidades de toda España, incluídos as da área metropolitana de Barcelona, Coruña, Valladolid, algunhas diputacións como a de Guipúzcoa ou a de Pontevedra, cidades como Badajoz, Baracaldo, Bilbao, Valladolid, as cidades máis importantes do Estado están incluídas nesta rede de cidades pola bicicleta, porque trata de promocionar o uso da bicicleta e xerar unha dinámica que impulse as iniciativas de desplazamento en bicicleta sempre que se sea posible e que este desplazamento sea o máis seguro posible. O seguinte punto vai a ser a desinfectación do camiño denominado Ponte do Couto, do cual non vos podo dar máis explicacións porque vai a Comisión de Facenda agora pola mañá. E logo entramos no apartado das proposicións dos grupos e do concelleiro non escrito, e acordouse que se inclúan no orden do día as seguintes proposicións que vou a ler por orden de inclusión. A primeira das proposicións incluída é a do Grupo Municipal do Partido Popular para a realización dun concurso público para elixir o cartel do entroido da cidade. A seguinte proposición é do concelleiro non escrito relativa á adaptación da rede semafórica de Pontevedra para todos os cidadáns que teñan ou non capacidades ou discapacidades, lexo tal e cual está redactada a moción. A seguinte, unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para dinamizar o gasto espazo do mercado de Pontevedra, e pechamos a parte de proposicións con algo novidoso, que é a presencia de ENCE no pleno. Unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para suscribir o criterio do Consello Consultivo para escribir ENCE ao Porto. Ao Porto, non ao Porto. Porto é unha cidade de Portugal. Perdón? Non a teño aquí, pero a moción creo que vai en sentido exactamente de instar ao Concello a suscribir o criterio do Consello Consultivo. Logo pola pasamos non vos importa, pero non a teño aquí, cuando non sei cal é a parte resolutiva. Igual teñen que rectificar despois da rectificación do Consello Consultivo, pero non o sei, non a teño aquí. En todo caso, bueno, non é novidade que o Partido Popular tente introducir a ENCE no pleno do Concello de Pontevedra. Xa non é unha novidade, xa levábamos algúns meses sin falar de ENCE no Concello e xa votábamos de menos. E non hai nada máis, nin nada menos no pleno do próximo luns, que se avecina interesante, supoño, e con público e todo. O sea que vai a ser divertido. Sobre a adhesión do Concello de Pontevedra a rede de cidades da bicicleta de España, que requisitos pode realizar a debido a esa rede? Non hai grandes requisitos, simplemente buscar o compromiso é precisamente a xerar dinámicas para facilitar o desenvolvemento e a circulación das bicicletas dos ciclistas polo medio urbano, impulsando iniciativas para conseguir que sexan máis seguras
defender o potencial da bicicleta como vehículo silencioso, limpio, asequible, e promocionar o uso da bicicleta como un elemento de mobilidade alternativo ao coche e á moto. Me están poniendo aquí a proposta de acordo da moción de ENCE que di, leo tal como está escrito: instar al Concello de Pontevedra a que apoye que se aplique el criterio del Consello Consultivo que ve viable ascribir a ENCE al puerto de Marín, Pontevedra. Entendo que cando a redactaron ainda non sabía que o Consello Consultivo non di exactamente eso, senón di outra cosa diferente. Pero bueno, esta é a redacción que figura aquí con respecto á proposta de acordo. Non sei se rectificará unha vez coñecido que o Consello Consultivo estableceu que cando hai unha sentencia ao medio, evidentemente a sentencia está para cumplirse, porque se non estaríamos en unha dinámica de fraude de lei e unha dinámica de situación inservible das sentencias. Pero bueno, iso que hai. Non sei se aclarei o tema da bicicleta. Aclarei o tema da bicicleta. Home, non sei, habrá que tomar a decisión de dadas as circunstancias da pandemia si pode haber público ou non. Eu lembro que non fai moito si houve certa presencia de público, creo que dos traballadores do Concello no pleno. Supoño que haberá, polo menos, haberá quen intente entrar no pleno para facer de todo menos para explicarnos. O que non sei é a decisión que se vai a tomar todavía con respecto á presencia de público, dado tamén que as circunstancias da pandemia son boas, pero van empeorando. Entón, bueno, habrá que ver, habrá que estudiar por os servicios correspondientes e por as concellerías responsables a posibilidade de que haxa ou non haxa público seguro. Ahora, que vai haber xente que queira entrar, seguro. Incluso pode que haya personas.